A FALU aborda o Día Mundial do Alzheimer centrada na importancia do autocoidado e a prevención das demencias. Estamos falando de que casi un 70% das demencias neurodegenerativas poderíamos previr se fixéramos un pouquiño cada un da nosa vida un pouquiño un cuidado máis intenso, non deixalo todo ao porvir ou o que podemos facer unha vez xa diagnosticado, sino a importancia do autocuidado e da prevención. Como cada ano, a Asociación de Familiares de Persoas con Alzheimer de Lugo instalará mañá mesas informativas diante da Deputación, do Concello e do Multiusos da Xunta, as que convidan a chegarse a todas as persoas que desexen facer calquera consulta. Para axudar o que necesitamos é saber onde precisan esa axuda. Ademais vamos ter técnicos, tanto psicólogos como terapeuta, como animadores, educadores sociales, fisioterapeutas, logopedas, temos todos eles e van estar nas 3 meses que hai. Ademais, a FALU organizou para este mes actividades formativas en varias localidades da provincia, dirixidas a promover hábitos saudables e previr a sobrecarga dos coidadores. O cuidador é 24 horas ao día, todos os días do ano. E agora mesmo coa pandemia nin siquiera tiñan visitas, nin tiñan o apoio da súa rede social, nin a rede dos veciños, quedaron totalmente sós. A entidade sen ánimo de lucro atende a 170 familias de toda a provincia.